e amigos. Así resoa a dignidade galega, un pobo vivo que sorrí coa máis grande das alegrías, porque estamos a piques de comenzar un tempo novo para as galegas e para os galegos, un tempo novo para a mocidade galega, sen galegofobia, sen corrupción, sen recortes, sen emigración. Sodes milleiros que me estades a dar forza nesta campaña, mas permitídeme que este saúdo inicial sexa para que noxe non pode estar aquí connosco. Para as máis de 100.000 mozas e mozos que Feixó obrigou a coller as varetas. Porque en Berlín, en Londres ou en Madrid, o BNG está en vos e traballaremos sin descanso desde a Xunta de Galiza para que quen o desexedes poidades voltar tanto antes ás vosas casas. A quen está en precario, no desemprego, a quen non atopa traballo do que estudou, a quen está despensando seriamente en coller as maletas, a quen tedes todas as vosas amizades na emigración, a quen tedes as vosas fillas polo mundo adiante, as vosas netas. Pídovos votar xuntos en bloque, porque cada voto é decisivo para acabar con quen destrúe as nosas vidas. Propóñovos... Propóñovos para este domingo convertirmos cada maleta que o PP nos obrigou a coller en milleiros de votos o BNG, para que a partir do 25 de setembro só unha persoa este obrigada a facer as maletas en Galiza, Núñez Feixó. O voto BNG fará posible o plan retorna, medidas reais e necesarias, cun orzamento específico, para que toda a mocidade que marchou poida volver aquí e traballar con dignidade na nosa terra. Porque o BNG non é candidatura galega, é o voto para que quen tivo que emigrar poida voltar á terra. Porque temos un país rico, pero que non lo esquilman. BNG porque decidimos en ataduras para podermos xerar emprego na nosa terra. BNG para rematar co comercio de escravas que son as empresas de traballo temporal. BNG para acabar coa precariedade e explotación. Para apoiar a mocidade emprendedora. Para apoiar a mocidade creadora que quere facer cultura no noso país e crear. BNG para recuperar os centros Querote e impulsar unha sexualidade libre e o feminismo. Porque queremos tamén BNG para que a mocidade participe directamente nas medidas e na política que lle afecta no día a día. Poder real de decisión para a mocidade. De Vigo a toda Galiza, en cada rúa, en cada lugar, síntese a chegada un tempo novo. Tempo de liberdade e de xustiza para Galiza. Porque é o tempo da alegría e da rebeldía. Porque é o tempo de construir un país novo. Porque é o tempo da mocidade. Porque é o tempo de termos presidenta, porque é o tempo do Bloque Nacionalista Galego. Deixo-vos unha referente na loita sindical, na loita polo ensino público galego de calidade, pola clase traballadora, polo ensino, desde o feminismo, unha grande poeta e escritora, e desde o luns, próxima deputada por esta comarca, Marta Dacosta. Acabades de escoltar a Alberto Mera, un mozo de Vigo que representa esa mocidade preparada, mas que non atopa unha oportunidade. Polo seu futuro estamos aquí, para construir unha Galiza como cidade a partir do 25 de setembro. Escribo dende un xénero excluído e dende unha lingua minorizada e asumo a responsabilidade que esa escolla conleva. En máis dunha ocasión tomei prestadas estas palabras da viguesa Begoña Caamaño porque explican con exactitude a nosa razón de ser galegas con A grande, con A de Ana Pontón. Mulleres que levamos en nós a memoria das avoas que sacaron adiante as súas fillas mesmo que tivesen que tecer soas a súa tea. Elas non leron a Virginia Woolf, mas si sabían de Rosalía e se recoñecían nos seus versos,
porque Rosalía foi a voz das mulleres traballadoras, costureiras, labregas, lavandeiras ou redeiras, mulleres que mantiveron vivo o noso idioma, que o alimentaron coa súa imaginación, creando unha literatura oral que atravesou séculos de escuridade, até atopar a voz da meniña gaiteira e pedirlle: canta, meniña, na beira da fonte, canta, meniña, con brando compás. Estes versos saíron á luz do mundo nesta cidade de Vigo, o mesmo Vigo das cantigas de Martín Codax, o que inspirou a Verne, o Vigo que hai case 50 anos vía como se publicaba o Catecismo do Labrego na mítica colección O Moucho, grazas ao proxecto editorial dos Álvarez Blázquez, a Edicións Castrelos, que fixo un esforzo de publicación da literatura de noso a prezos asequíveis. En Vigo segue estando a maior parte da industria do libro, máis falta un apoio decidido de un goberno que aposte polo libro galego, pola cultura de noso, contando coas entidades culturais, coas creadoras e coa industria, porque somos un país rico tamén no cultural. Eso precisamos creer en nos, apostar por nos, apostar pola lingua. Hai 100 anos, dous escritores carteábanse entre Vigo e Gondomar. Eran Manuel Antonio e Taibo. Escribíanse cartas incendiadas de amor á terra e de amor á lingua. Taibo, sabedes que escribiu aquilo de: o galego que non fala na lingua da súa terra non sabe o que ten de seu, nin é merecente dela. Nin é merecente dela. Non a merecen, non só os que non a falan, senón os que atacan. Que alardea de que vai incumprir a lei de normalización lingüística por un puñado de votos. Se envolve, como en 2009, a interter a realidade para asegurar o voto máis reaccionario. Sabe que podemos mudar o futuro e está preocupado. E para mudar ese futuro temos unha candidatura en que se integran persoas do BNG, de Foga, do PCPG, persoas independientes, todas e todos movidos polo mesmo ideal, continuar o traballo realizado polas Irmandades da Fala, sermos nacionalistas, traballar pola nación galega. Farémolo na rúa e no Parlamento, como veu facendo a compañeira Monse Prado, parlamentaria número 2 da candidatura por Pontevedra, traballadora e incansável loitadora da sanidade pública. Moi boa noite, Vigo. Un enorme saúdo a todas e a todos os que hoxe viñésteres aquí a rompar ao Bloque Nacionalista Galego. Grazas de todo corazón. Ídesme permitir que, ademais de darvos grazas a todos e a todas, o faga especialmente aos representantes de colectivos que están hoxe aquí con nós, colectivos cos que o BNG traballou e traballa codo con codo. A FIGA, os emigrantes retornados, escapados das preferentes, defensa da sanidade pública, desafiuzamento, e representantes de Sogabs, que a súa presidenta Maite Isla a cabeza, a que lle quero dar un especial saúdo. Sogabs, vos que tanto teño traballado nesta legislatura apoiando ao povo saharaui e reclamando a súa soberanía, porque o BNG reclama para os povos do mundo o mesmo que reclamamos para nós: soberanía e capacidade de decidir. Aquí en campaña electoral a prometervos estar do vosso lado. Non vimos en campaña electoral a prometervos defender a vosa causa. Non o facemos porque o facemos día a día, mes a mes e ano, porque vos sabedes que o BNG diante dos problemas, das injustizas, non se pon de perfil. Non mira para outro lado e se limita a darvos palmadiñas no lombo. Diante do roubo, dos atracos a man armada, do espolio dos dereitos laborais, das pensións, do aforro, das vivendas, dos servizos públicos, o BNG remángase, ponse a fronte e implícase incondicionalmente. Poñémonos a traballar na rúa, nos concellos,
no Congreso cando estivemos alí, no Parlamento Galego, no Parlamento Europeo, alí onde faga falta, presentando iniciativas, exixindo solucións, exixindo rectificación, exixindo cambiar as leis, porque as leis, cando son injustas, hai que cambiálas, hai que cambiálas, porque o sello da lei solamente é feito para os que son as leis, non para a maioría do pobo. É posible facelo. Sabedes moi ben para que sirven os escanos e a representación que lle dades ao BNG co vosso voto. A forza que nos dades, usámola para loitar na rúa e nas institucións defendendo a Galiza e defendendo os dereitos dos galegos e das galegas. E é posible cambiar as cousas, claro que é posible cambiar as cousas. Igual que é posible e preciso rematar coas políticas cruéis do Partido Popular. Dixo onte Feixón que él non era ninguna incógnita. Creo que foi a única verdade que dixo en toda a campaña electoral. Porque, efectivamente, non é ninguna incógnita. Todos e todas sabemos cales son as políticas do Partido Popular e de Núñez Feijóo. E sabedelo moi ben aquí, en Vigo. Sabedes moi ben cal foi a política sanitaria do Partido Popular e de Feijóo a cabeza. A da construción dun hospital polo que imos a pagar o triple que se construíra desde a administración pública, con peor servizo, con peor calidade e, ademais, privatizando a sanidade. Un hospital que non soluciona os problemas da área sanitaria. A política sanitaria do Partido Popular, a da mentira, a do engano, a da estafa, a do fraude, aos galegos e galegas en xeral e aos veciños e veciñas da área sanitaria de Vigo en particular. Nunca un goberno desfixo tanto en tan pouco tempo nin lle fixo tanto dano á sanidade pública galega como o goberno de Núñez Feixóo e do Partido Popular. Pídovos que o vindeiro domingo vaiades a votar pensando na sanidade pública en todo o que hai que facer para revertir as políticas do Partido Popular. E pídovos que vaiades a votar o BNG este domingo para non arrepentirse o día 25, o 26 de tarde. Hai que facelo este domingo. Non son unhas eleccións máis. O que se xoga é o futuro de Galiza. E hai alternativa á situación dramática na que está Galiza. No BNG non nos resignamos a vivir nun país low cost, de baixos salarios, de baixas pensións, de escasez de oportunidades. Somos un país rico e temos xente preparada para quitarlo adiante. Galiza ten que deixar de vivir a vida pobre dun país rico. Temos que cambiar, temos que levar nacionalistas ao Parlamento Galego. Cando unha persoa soña individualmente, é solo un soño. Pero cando miles de persoas soñamos colectivamente, é unha auténtica revolución. Pídovos que o domingo fagades a revolución de encher as urnas de papeletas ao Bloque Nacionalista Galego. ¡Adiante! Pola provincia de Pontevedra, orgullo do BNG, e que vai levar ao Parlamento Galego e ao Goberno Galego o bon facer e o bon traballo que xa ten demostrado no Concello de Pontevedra. Con todos e con todas vós, Luís Bará. Moi boa noite, Galiza. Eu quixera darvos unha inmensa aperta a cada un, a cada unha de vos, para expresarvos o enorme orgullo, a enorme gratitude que sentimos por todo o traballo que levades feito, que estades facendo, acompañándonos na viaxe desta candidatura, desta campaña electoral. E como non podo darvos unha aperta, traiovos esta estrela. Comparto con vos esta estrela.
nosa gratitude a todas as persoas que estades aí dando a cara polo nacionalismo lonxe dos focos, a militancia de base, a mocidade combativa e rebelde de Galicia Nova, que son o noso auténtico depósito de enerxía e de esperanza. Tamén as persoas que lle poñen rostro e coraxe ao nacionalismo, que lle poñen rostro e coraxe ao BNG neses pequenos concellos onde non chegou aínda a democracia. Sentimos orgullo e dignidade, orgullo por todas esas persoas que están, que foron protagonistas das movilizacións en defensa do territorio, que impediron a construción dunha central nuclear nos anos 70. Ese tamén foi unha loita do nacionalismo galego, claro que sí. A xente que combateu no feminismo, no ecologismo, no activismo social. Gratitude e orgullo cara aos homes e mulleres imprescindibles das loitas sindicais, das loitas obreiras, e decímolo aquí, en Vigo, polos dereitos colectivos, pola dignidade, pola justiza social, polo traballo. Homes como noso compañeiro Serafín Rodríguez, condenado xunto con Carlos Rivas. Serafín Rodríguez, condenado por defender un convenio xusto no transporte, por defender os dereitos da clase traballadora. Ese é o sindicalismo no que nos recoñecemos e no que militamos. Nada que ver, nada que ver. Nada que ver, claro que sí, nada que ver cos pseudosindicatos azuis que intentan reventar os mítins do Bloque Nacionalista Galego e que defenden privilegios, que defenden prebendas na Deputación de Pontevedra, que se enteren eses pseudosindicatos servís que están ao servizo do Partido Popular, que chegou un tempo novo á Deputación de Pontevedra, que chegou a democracia á Deputación de Pontevedra, que son 80 anos de goberno da dereita. Chegou a democracia. E por moitas ameazas, por moitas chantaxes, por moitas ameazas contra os nosos deputados e deputadas, como os que están aquí, como Xío, como Eva, como César, como José Leal, non nos van parar, non nos van deter, porque nós estamos na política para cambiar as cousas, non para que sigan como están. E como estamos a facer na Deputación, como fixemos tamén en Ducias de Concellos, o 25 de setembro temos que vencer o derrotismo, o medo, a mentira, temos que romper coa dependencia, coa resignación e, sobre todo, coa sumisión. Non hai nada peor que a sumisión na vida e na política. Non hai nada peor. Sumisión, sexa de dereitas, sexa de esquerdas ou sexa piñeirista. Porque tamén no nome do galeguismo, do seu galeguismo, pode haber sumisión. E temos que derrotar, sobre todo, esta dereita caciquil, corrupta, antigalega, machista e servil. Esta dereita de Rajoy e de Feijó, sí, do señor Feijó, que parece que agora perdeu a virxinidade, non? Pois non, xa sabemos que a perdeu fai moito tempo. Perdeu na época xa de Romai Becaría, cando era discípulo, pupilo aventaxado de Romai Becaría, e tamén coas súas amistades perigosas. O amigo de Baltar, o amigo de Pachi Lucas, procesado por fraude masiva nos cursos de formación, o amigo tamén de Marcial Dorado, o narcotraficante. Ese é o señor Feijó, é o representante dun goberno sen alma, un goberno sen ambición e sen visión de futuro, unha xestoría. Iso é o que leva o señor Feijó, unha delegación en Galiza do goberno de Madrid. Eles conformanse con xestionar unha administración provincial dun reino cruel e corrupto, porque este é un reino cruel e corrupto, e nós queremos construir e gobernar o país
que somos unha nación. E Feijóo actúa como executor servil dos dictados de Madrid e de Bruselas, como comercial das grandes empresas as que lle leva a carteira para venderlle o país a cachos, a prezo de saldo. É o delegado en Galiza de Audasa, o maior espolio da historia deste país, de Pemex, de Iberdrola e de Ence, porque el soña con ocupar un posto no Consello de Administración destas empresas, como xa ocupan persoas como Isabel Tocino e Carlos del Álamo. Esas son as portas xiratorias do Partido Popular. E sabedes cales son as portas xiratorias do BNG, as portas xiratorias de Carme Adán, as de Dani Rodas, as de Olalla, as de Guillerme, as de Lois Pérez Castillo. Sabedes cales son? Pois son a porta grande da honestidade, do compromiso, da lealdade deste país, do traballo por unha causa xusta. Esas son as nosas portas xiratorias. A desfacer de Galicia unha nación respetada, avanzada, moderna, solitaria, igualitaria, democrática. Esas son as nosas portas, esas son as nosas causas. A causa de construir colectivamente un país, de dar un paso adiante para comenzar un tempo novo de autogoberno. Autogoberno que significa xustiza social, democracia e benestar. Un paso adiante que pasa pola modernización e transformación. E decímolo aquí en Vigo, a cidade que ten que ser o núcleo dunha área metropolitana punteira en Europa no mundo do talento, da innovación e da investigación. Porque nós sí que queremos unha Galiza ambiciosa e innovadora. E temos unha aposta decidida por construir alianzas, por tecer redes, por tender pontes. Nós xa non nos conformamos con tender pontes, que tendemos pontóns. Pontóns, claro que sí. Non pontes, pontóns. Pontóns. Porque queremos construir un país a pleno rendemento, un país con ferramentas financieras, económicas e sociais pensadas desde nós e para nós, como banco público ou banco de terras. Xa o demostramos no banco de terras, cando hubo neste país un auténtico goberno, un auténtico conselleiro que está aquí sentado, e para que pido un aplauso, porque estou cansado de escoitar louvanza que me felicitamentos por parte de todos os sectores do tecido productivo do país para o Pedro Suárez Canal. Claro que sí, o mellor conselleiro da historia deste país. Non aplaudades tanto, non aplaudades tanto que se nos vaya tempo. Ferramentas o servizo do desenvolvemento do país e da equidade como a tarifa eléctrica galega. Nos soñamos con estas medidas transformadoras e os nosos soños son os seus pesadelos. O mesmo pesadelo que foi o concurso eólico, o pesadelo das empresas amigas de Feijóo e de Rajoy e de Sánchez, tamén de Sánchez, porque nos seus consellos de administración séntanse nomes ben coñecidos en Iberdrola, en Gas Natural e Endesa: Aznar, Felipe González, Pedro Solves, Elena Salgado. Eses son os señores que se sentan neses consellos de administración. Por iso pasou o que pasou co concurso eólico. Pero nós imos de facer fronte, claro que sí. Imos de facer fronte. O que pasou nesta campaña foi histórico e xa non ten volta atrás. Estamos nun ciclo político novo para o nacionalismo e para Galiza. Temos organización, temos unha grande organización, temos un proxecto e un rumbo claro, temos equipo e, sobre todo, temos unha gran líder en Ana Pontón. Nesta campaña fomos a máis de remontada e hai moita xente mirando para nós, voltando ao nacionalismo, apoiando o BNG, nós. E sentimos unha inmensa onda de simpatía cara ao BNG e cara a Ana Pontón. E temos o próximo 25
unha cita coas urnas, pero sobre todo temos unha cita coa historia e co futuro deste país. Temos que construir un país con esperanza, con equidade e benestar, con emprego e con dignidade. Unha fermosa tarefa colectiva na que temos que participar todas e todas e moita máis xente de todo o país. Unha fermosa tarefa na que merece a pena traballar dando o mellor de nos mesmos. Con alegría, con paixón, con amor, con verdade, como nos gusta facer a nós as cousas. Viva Galiza Ceibe! Viva o Bloque Nacionalista Galego! Un dos poemas máis fermosos da literatura galega escribiu no Curso Enrique, que estaba dedicado a Rosalía, e dicía, entre outras cousas, hai das que levan na fronte unha estrela, hai das que levan no bico un cantar, e na man unha pandeireta, non eu engadiría allí, hai das que levan no corazón unha patria, hai das que levan na boca un sorriso. Un sorriso combativo e rebelde, de muller, de feminista, de nacionalista, de conviccións firmes expresadas nunha linguaxe cálida que consegue mobilizar enerxías arredor. Unha muller con estrela, vermella, por suposto, unha muller chea de luz. Decía fai un días un experto en comunicación e liderado que analizou o debate, falaba dos distintos candidatos, que Ana Pontón era extraordinaria. E tiña razón, claro que sí, é extraordinaria. E decía que podría facer unha brillante carreira na política madrileña. Pois non vai facer carreira na política madrileña porque vai facer neste país, traballando por este país, defendendo este país. Somos un gran proxecto colectivo e temos unha gran líder ao fronte. É unha honra facer parte desta tripulación comandada por Ana Pontón Mondelo. Moitísimas grazas por estar sempre defendendo a Galiza e sempre defendendo a este país, porque os importa. Porque eu son unha persoa que pensa que nada se fai sobre a individualidade, que todo se construe sobre o colectivo. E nos levamos en Galiza persoas diversas, construindo país, construindo conciencia nacional, porque para destruir xa nos chega a destrución que nos trae o Partido Popular ao noso país. Este país necesita afecto, este país necesita xente en política que este para facer avanzar e para ser a voz que en moitas ocasións ninguén quere escoitar, esa voz galega e en galego, a voz das mulleres que traballan sin que ninguén as defenda, a voz das persoas desaxinzadas, a voz, en definitiva, dun pobo que necesita unha organización como BNG. E digo isto tamén agradecéndolle inmensamente ao PCPG, a FOGA, ás persoas que non militan nesta organización, que nos acompañen neste camiño, porque o nacionalismo é vital para que Galiza teña futuro. Somos a esperanza deste país,
Somos non só necesarios, imprescindibles, se queremos avanzar, progresar, modernizar, porque nos non queremos aprender inglés para ser camareiros, non queremos aprender inglés para estar na cola do paro. Queremos saber galego, inglés, alemán, chinés, para estar no mundo desde o que somos e decirles que existimos. Non para emigrar, non para servir, para ser un pobo digno que merece un futuro mellor. E nestes días de campaña foron moitas as emocións. A verdade é que foron días moi intensos nos que recorrimos o país, pero recorrimos un sorriso na boca, porque defender a Galiza é sempre agradável. E porque defender a alternativa do BNG é fácil, porque se defende soa, porque é o que necesita este país, claro que sí. E vimos a moitas persoas que nos decían que recuperaran a ilusión, a esperanza, que estaban mirando para nós porque vían que estábamos nunha nova etapa, nun momento novo, nunha campaña na que se demostra que é fundamental que existan proxectos e alternativas sólidas, porque o día 25 é importante, pero 26 para gobernar necesitamos ter ideas, necesitamos saber que é o que vamos a hacer o día despois, e temos un proxecto sólido, cuestionado, para que Galiza teña futuro, para que podamos ter a confianza dos galegos e das galegas. E eu digo que é fundamental que haxa simpatía na campaña, pero é moito máis importante que a simpatía este traducida en votos ao BNG o próximo 25 de setembro, porque esa é a forza que pode mover o mundo, a forza que vai a facer cambiar o noso país. E o voto BNG é un voto para todas esas persoas que pensamos que é fundamental derrotar o Feijón, pero que non chega con iso, porque para cambiar as cousas fai falta moito máis que un cambio de caras, fai falta un proxecto transformador que este disposto a dar os debates e os cambios necesarios para que en Galiza teñamos non só futuro, sino un presente de dignidade, para que a xente do noso país non teña tantos problemas para chegar a final de mes. Como pode decir o señor Feijó que Galiza chega a final de mes cando a metade dos galegos e das galegas non o fan? Como pode decirnos que estamos mellor que hai 8 anos? Seguramente desde o coche oficial en Montepío a vida vexe de color de rosa, pero en Vigo, nas colas do paro, para a xente que está desafiuzada, para a xente que non ten traballo, a vida non é mellor neste momento. E nos temos por diante un reto importante. Queda moi pouco tempo nesta campaña. Quedan horas, minutos, e minutos son moito máis que en horas. E podemos aproveitalos, porque eu estou convencida de que aínda hoxe hai moitas persoas que non saben que van a facer o 25. E todas esas persoas teñen no Bloque Nacionalista Galego unha alternativa solvente. Unha alternativa que non pensa que a política é unha teleserie e que tampouco cree que Galiza pode convertirse nun xogo de tronos. Nos non llevamos a regalar unha vida extra ao señor Feijó, como outros que nos veñen ahora a decir que importante derrotar a Rajoy non o fixeron no seu momento. O BNG non lle vai regalar unha vida extra ao señor Feijó, porque nos importa este país. Non xogamos coa esperanza, o futuro do noso país, da nosa xente. E eu, o que estou absolutamente convencida é que os galegos e galegas somos mellores que Feijó e que Rajoy. Que nos merecemos un goberno mellor que o que temos, un goberno honrado, que non meta man, un goberno que non lle minta a este país. Eu hoxe
seguro que algún de alguna de vos tamén o fixo, leu as entrevistas de última hora. E había unha con un titular de Rajoy, que sabedes que votar Feijóo é como votar Rajoy, tanto monta, monta tanto. Nos decía que les foran contundentes contra a corrupción. Sí, sí, claro, a martelazos, contra os discos duros de Bárcenas. Esa era a contundencia do Partido Popular contra a corrupción. Pero non necesitamos ir tan lonxe. Por desgracia, témolo aquí na Galiza tamén. Ou acaso foi Feijóo contundente con ese cacique 2.0 que se cree no dereito de utilizar as institucións e pedir sexo a cambio de traballo? Acaso iso non é corrupción e atacar os dereitos das mulheres? Cal foi a contundencia do señor Feijóo que se pasea con un acosador? Somos moito mellores que o señor Núñez Feijóo e temos dereito a un goberno que non lle minta a este país. Temos dereito a un goberno que non nos avergoñe, porque cando sae fora son por esas fotografías indecentes que demostran cal é a conciencia do señor Feijóo, cal é a súa ética e a súa moral. A nos gustanos máis cando o alcalde de Pontevedra sae fora porque ele portada, porque a cidade de Pontevedra é recoñecida a nivel internacional. Señor Feijóo, por as súas cotas temerables, o alcalde de Pontevedra por transformar esta cidade. Esa é a diferencia na proxección internacional de Galiza. Un saen por as súas amizades perigosas e no BNG os nosos cargos institucionais saen porque temos proxecto, porque temos capacidade e porque somos capaces de transformar en positivo o noso país. E o 25 de setembro nos temos a oportunidade de recoller ese traballo que ten sementado o BNG, recoller a oportunidade de tantos concellos que son a envexa cando vamos por aí, concellos nacionalistas que cada un ca súas particularidades demostran que no BNG sí que temos proxecto, que sabemos facer as cousas e que podemos construir unha Galiza mellor. Unha Galiza mellor onde a nosa mocidade non teña que emigrar, onde as mulleres non teñamos os problemas que temos nestos momentos de desigualdade. Nos queremos unha Galiza viva. Queremos unha Galiza que realmente aposte polo noso traballo, polo noso benestar, unha Galiza viva que cree emprego, con dereitos sociais e igualdade e un país onde ninguén quede atrás. Eu sei que hai persoas defraudadas que mesmo están pensando se ir a votar. Pídolle a todo mundo que votase o que votase antes o 25 de setembro, confíe no Bloque Nacionalista Galego. Confíe nun BNG que sirve para construir a Galiza que queremos, a Galiza que soñamos. Temos todo por gañar, están as nosas mans. A partir do 25 de setembro, podemos levar adiante esa Galiza na que queremos, esa Galiza coa que soñamos. Porque é curioso como se nos ten dito históricamente que o nacionalismo éramos nacionalistas porque tiñamos un problema de identidade, non? Isto é o que nos din normalmente os antinacionalistas. Eu sempre tive moi claro a miña identidade, son unha muller galega, sarrubeana, cero problemas. Mais sempre din isto así como un mantra repetitivo para nós. E eu nas campañas sempre digo que se aprende moito. E aprendes moito tamén mesmo daquelas persoas que se presentan para que teñamos... temos un directo breve. Non vos despistedes e de repente empezo a facer algo extraño.
entendedes que temos que aproveitalo, porque en Galiza queremos construir esa Galiza viva que cree emprego, unha Galiza con dereitos, con dignidade, un país onde ninguén se quede atrás. E eu sei que hai moitas persoas que están neste momento pensando que van a votar ou si van a votar. Eu pídolle a todas esas persoas que o 25 de setembro voten polo Bloque Nacionalista Galego para que construamos esa Galiza que queremos e esa Galiza onde poder soñar. Está ao alcance das nosas manos e confiamos no que somos como galegos e como galegas. Podemos construir o país que queremos, un país onde ninguén quede atrás, un país con igualdade, con liberdade, con solidaridade. Esa é a Galiza que defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego. Sodes espectaculares. E volvemos agora a coller o fío do discurso. Pois ben, hai unha candidata que había moito tempo que non estaba por Galiza, pero non somos un pobo hospitalario, sempre estamos polo retorno, non? Esta é unha candidata da nova política, o sea, a versión laranxa do PP, non? Entón, dinos que non somos nacionalistas e que temos un grave problema de identidade. Entón, ela nunha entrevista que recomendo, se alguén tiña pensado ir a votar, recomendo que vexan esa entrevista nun programa de televisión, preguntábanlle algo que de primeiro, que eu estudié en SB, era parvulitos, o sea, isto sería en política de primeiro de parvulitos. Entón preguntábanlle, é Galiza unha nación, un país, perdón, é Galiza, que ese me dice, é Galiza un país? Entón, di, bueno, nos dicimos país para Galiza, para cousas que, quero dicir, que non sexan unha nación ou un estado. Desde pequena, eu escoito dicir, judías do país. Somos dese tal, xa sabemos algo, non? Pois ben, nós que creemos e decimos, sin ningún problema, o que somos unha nación, un pobo, que temos dereito a un futuro mellor, tamén estamos aquí para decir que temos a oportunidade a partir do 25 de setembro de ter un proxecto de país, un goberno con ambición que vaya a máis. E que é fundamental que o nacionalismo teña un bo resultado nestas eleccións, porque fixádevos que curioso que nestos momentos en que se nos fala de que hai que cambiar as cousas, a única organización que fai as preguntas incómodas é o Bloque Nacionalista Galego. Porque nos preguntámonos por que temos que seguir con vías do século XIX e con trens que non teñen seguridade. Claro que non lo preguntamos, porque iso é un problema. Por que, se neste Estado se dixen verdade e justiza, as víctimas do Albia siguen agardando justiza, verdade, unha comisión de investigación e, sobre todo, por que non se soluciona o problema de seguridade do noso ferrocarril? Que temos que ser nós que leve a súa voz a Europa, como fixo Ana Miranda en este tema, dando a cara pola xente deste país. Como pode ser que desapareceran as caixas galegas, que se destinaran 8.000 millóns de euros, 8.000 millóns de euros que non nos vamos a gañar todos xuntos os que estamos aquí traballando toda a vida, e que ninguén este na cadea? Como pode ser que os directivos desas caixas sigan paseándose neste país como se foran señores de ben? Como pode ser que a justiza non investigue
a venta fraudulenta de Abanca, que a venderon por 1.000 millóns, e o primeiro ano ese empresario venezolano amigo de Feijóo xa obtuvo máis beneficios do que lle costou. Pero eso non é unha fraude, unha estafa legal. Pero non é. Pero de que estamos falando? Porque sí, neste país existe corrupción en B, pero tamén existe corrupción en A, a que está nos dogas, nos boes, como esa ilegal, inmoral prórroga de ente que non é, que non vimos a permitir que siga contaminando a nosa ría durante 50 anos máis. Ou eu tamén me pregunto como é que todos os que nos falan de democracia, de acabar co poder das transnacionais, non se cuestionan algo tan sinxelo como é a estafa das eléctricas. Que curioso, a única organización que reclama unha tarifa eléctrica galega que realmente sirva para que a nosa enerxía desenvolva o país e non lle estemos regalando miles de millóns de euros en forma de kilovatios a empresas e o resto do Estado é o BNG. E non será porque esos partidos estatais ao final aspiran a sentarse nos consellos de administración desas eléctricas cando deixan de ser de servir a esas industrias. Non será esa razón. E que hai máis revolucionarios que para acabar coas portas giratorias madrileñas que desenchufar de la luz. Pois eso é o que queremos facer desde o Bloque Nacionalista Galego. Por certo, ao mellor non vos enterastes, pero xa hai un concello onde os veciños e veciñas deste país, por primeira vez na historia, se van a beneficiar directamente da produción de electricidade con unha tarifa máis barata. E o concello de Mura si está gobernado polo BNG. Temos preguntas incómodas, pero temos respostas certeiras. E este país o que necesita son respostas. E nós, a partir do 25 de setembro, se nos dan a confianza, queremos facer que cambie a situación do noso país, que haxa oportunidades para xente nova, que haxa un goberno que defenda o sector naval, que haxa un goberno que defenda o sector pesqueiro, que haxa un goberno tamén que poña en cuestión a ilegal, vamos a ver si é, pero que poña en cuestión ese modelo de privatización da sanidade pública. Porque hai que rescatar o Hospital de Vigo, pero hai que facer algo que é tan importante, blindar que non se poda privatizar a sanidade, porque os que fixeron leis que permiten privatizar a sanidade, ahora son os que nos dín que están en contra da privatización da sanidade. Eu teño a sensación de que estamos vivindo un momento importante para Galiza, que estas eleccións van a marcar o horizonte dos próximos anos e que nós, como galegos e galegas, tamén temos que tomar unha determinación. A historia de todos os países e de todos os movimentos políticos e sociais escríbese con valentía. E nos estamos nunha senda e nun camiño onde houve moitas mulleres e moitos homes valentes no seu momento que entendían que a solución para os problemas de Galiza partía porque realmente nos puidéramos gobernar como galegos e como galegas, sen dependencias nin sucursalismos. Pero a nosa loita é unha loita que nos conecta con moitos povos e con moitas reivindicacións do mundo. Nesta campaña falamos en algunha ocasión sobre a figura dunha muller recoñecida a nivel internacional como é Rosa Parks, que era unha muller negra, activista dos dereitos civis en contra da segregación. Esta muller un día decidiu que non aceptaba leis injustas,
decidiu que ela non tiña por que erguerse do autobús para que se sentara un señor branco. Na Galiza tamén temos as nosas Rosas Parks. As nosas Rosas Parks son mulleres que no seu tempo tamén desafiaron as normas, das que non somos herdeiras, mulleres como Rosalía, como María Miramontes, como Marcela e Elisa, como as guerrilleiras, como as Marías, como as mulleres que loitaron contra o franquismo, como as mulleres de Vigo, que no ano 1920 na conserva fixeron unha grande forza que movilizou a todo o país. O nacionalismo é tamén ese movimento de rebeldía, porque a justiza non é cumprir leis indecentes, a justiza é actuar conforme á humanidade. E nos estamos nun momento no que temos que escoller camiño. Temos que escoller o camiño que queremos para os próximos anos. Eu estou convencida de que hai moitas galegas e moitos galegos que están desexosos de que o 25 de setembro podamos abrir ese tempo novo do que levamos falado nesta campaña. Para iso é fundamental que no pouco tempo que queda movamos os votos indecisos, os votos desas persoas que dubidan cara a candidatura do BNG. Que o fagamos con entusiasmo, con alegría, petándolle a xente no corazón. Porque nos vivimos nun país que, a pesar de todo, ese país, esa nación, latexa no corazón das persoas. E o que temos que ter é habilidade, a ousadía e, sobre todo, a honestidade de ir e coller esa xente da man. Que ninguén se quede na casa por resignación ou porque pensa que as cousas non poden mudar. Tede a confianza que da man do BNG faremos o posible e o imposible para que os galegos e galegas saiamos adiante, porque somos un pobo rico, traballador, con potencial, con capacidade, con xente maravillosa. Ese é o noso país, con el por diante podemos facer todo. Ás veces queren facernos pensar que cambiar as cousas é moi difícil. Pero a base para poder empezar a cambiar as cousas no colectivo e no individual sempre a confianza nun mesmo, a confianza nunha mesma. Si como galegos e galegas confiamos no noso propio país, si confiamos nas nosas forzas propias, si confiamos en todo o que podemos facer se tomamos as rendas do noso destino, eu digo vos que vamos a acertar, que vamos a avanzar, que vamos a modernizar Galiza e que faremos non só que retornen os que marcharon, sino que sexamos terra da acollida. Moito ánimo, sodes o mellor deste país, somos a esperanza para que haxa un cambio. Adiante.